A contorna da ría da Pobra segue en risco de contaminación a pesar das denuncias veciñais que alertan sobre verteduras de hidrocarburos e fuel, unha problemática que afecta tanto ao medio ambiente como ao sector pesqueiro e que segue sen solución. Máis de 12 meses despois de que se alertase sobre as verteduras de combustibles ao mar, a situación segue sen resolverse e a ría continúa contaminada. A falta de medidas efectivas e a falta de resposta por parte das administracións foron criticadas polo colectivo veciñal da Ribeiriña e o Conchido. A pesar de que o problema foi denunciado ante a Fiscalía e posto en coñecemento tanto da Xunta de Galicia como do Goberno do Estado, os veciños aseguran que as administracións non só non fixeron fronte ao problema, senón que tampouco identificaron a orixe das verteduras. Bueno, a única realidade é que a día de hoxe a nosa ría segue en risco de contaminación. Fai máis dun ano comezamos a denunciar verteduras de fuel e hidrocarburos ao noso mar e a situación segue igual ou inclusive peor, pois baixo o noso punto de vista denota a falta de interese e de competencias por parte de todas as administracións, dende o Concello da Pobra ata o Goberno do Estado pasando pola Xunta de Galicia. A situación empeora co paso do tempo, especialmente coas inclemencias do inverno e as fortes precipitacións que propician novos vertidos. O colectivo veciñal denuncia a hipocrisía de algúns discursos que se presentaron como defensores do medio ambiente, pero que non se corresponden coas accións reais. Xa avisamos fai tempo que en canto chegasen o inverno e as malas precipitacións ou temporais desta tipoloxía os vertidos iban a ser recurrentes outra vez, pero as medidas son escasas ou máis ben inexistentes e a hipocresía abundante. Os veciños que xa fixeron a denuncia formal ante a Fiscalía afirman que as administracións saben do problema, pero lamentan a falta de acción. A situación non só afecta á saúde do ecosistema, senón tamén á actividade pesqueira e ao sector turístico, ambos fundamentais para a zona. Estamos falando de que é un tema que non só afecta a unha aldea en concreto, non? Tamén está afectando a cofradía de pescadores, tanto do Concello da Pobra como dos concellos limítrofes, e sobre todo a repercusión que ten para unha zona tan rica, non? Tanto en turismo como en marisqueo, que haxa un problema desta tipoloxía. A pesar de que as administracións, tanto locais como autonómicas e estatais, se descolgaron coas súas visitas á zona, ninguén foi capaz de identificar de onde provén o vertido nin de presentar unha solución efectiva. É irritante que un colectivo veciñal teña que convivir con estas situacións no día a día. Isto xa está denunciado ante a Fiscalía en A Coruña, todas as administracións son coñecedoras do problema que temos aquí en A Ribeiriña, tanto a Xunta de Galiza como o Goberno do Estado, de marcación de costas. Nós non temos os medios suficientes como para seguir facendo fronte a este problema, necesitamos da axuda, da colaboración de todas estas administracións e nada, o único que podemos decir é que seguiremos loitando en nome de todos os veciños de A Ribeiriña e o Conchido porque se lle poña solución tanto ao problema destes vertidos como ao problema das ruínas de Adasa. A situación segue sendo insostible para os veciños da Ribeiriña e o Conchido, que continuarán loitando en nome da protección do medio ambiente e a salvagarda da súa actividade económica. A demanda é clara, que as administracións se impliquen de forma efectiva para resolver este grave problema.